María, que aconsellamos a... Collechesme mirando, porque a verdade é que me gusta moito este libro. Falamos de libros dedicados a público máis infantil, pero ao final acabamos mirando o resto tamén. Vamos a ser sinceras, as dúas gustanos este tipo de libro. Efectivamente, bueno, pois neste caso Laia, da autora Evaia Fernández de la Torre, e tamén ten algo moi chamativo, que son as ilustracións de Leandro Lamas, que todos os seus dibuixos teñen sempre así un colorido moi forte, non? E neste caso, esas cores tamén teñen algo que ver ca obra, non? Entón os dibuixos están feitos desta forma... Non, os dibuixos son os típicos dibuixos de Leandro Lamas, pero ao mesmo tempo, espera que che conto, a protagonista é unha nena que se chama Laia. O fondo, digamos que a mensaxe que nos quere transmitir o libro é que dá igual o que pensen os demais, que cada un ten que estar contento consigo mesmo. Entón, o fondo é o respeto á natureza tamén. Neste caso, Laia é capaz de falar con distintos paxaros e cada un deses paxaros síntese atraído por ela porque cada un deles, neste caso, por exemplo, velle o cabelo de distintas cores, sempre con cores chamativas, pero cada un vea de distinto cor. Entón, por eso se sinten atraídas. Pero ao final, si nos di eso, que dá igual, como sexas, que ao final o importante son as virtudes. É igual que teña o cabelo vermello, que teñas, efectivamente, como sexa. Morena... Hai que mirar as virtudes. Pelirroxa. Efectivamente, dá igual. Pois eso, Laia, de Evaia Fernández de la Torre, con ilustracións de Leandro Lamas. Pois xa saben, esta é outra proposta de literatura infantil, pero que non a perdan nin os nenos nin os maiores.